con tomar tamén quedan a casa. Así que para que todos os nenos e nenas poidades disfrutar dun contiño dende as vosas casas, aquí vai este, que se titula A noite das mudanzas. Era noite pechada, e Granseiro Leiro daba voltas e máis voltas na cama, pero non era quen de dormir. De súpeto, pataplum! Caeu ao chan. Co trastazo, decatouse de que se fora deitar sen tomar o seu vaso de leite. Granseiro Leiro ergueuse e saiu da casa. Pensando nun vaso de leite quente, foi muxir a vaca. Pero cando chegou á corte, levou unha boa sorpresa. No sitio da vaca estaba o galo. Galo, onde anda a vaca? Non che sei. Oxe é a noite das mudanzas, dixo o galo, intentando facer uns cornos coa súa crista. Vai mirar no tellado. O mesmo está ali, agardando a que saia o sol para espertarnos a todos. Que raro. Granseiro Leiro estaba convencido de que o galo non andaba moi ben da cabeza. Saiu da corte e mirou para arriba pensando, e será certo iso de que a vaca está no tellado? Buscou unha escada e subiu con xeito, pero aló no alto non estaba a vaca. Estaba o porco. Porco, ti que faz aquí? Oin, kikiriki! É que hoxe a noite das mudanzas e a min tocoume no tellado. Non me veñas con contos. Estou buscando a vaca. Ti sabes onde anda? Granseiro Leiro xa estaba empezando a estar un pouco alporizado. Vai mirar na porqueira, roñou o cocho. A porqueira. O granseiro baixou do tellado e foi a porqueira. Pero ali non había vaca ninguna. Fozando na porcallada estaba o burro. Burro, ti que pintas aquí? Non tiñas que estar no teu cortello. Ah, sí, pero que hoxe a noite das mudanzas. E aquí estáse de maravilla. Granseiro Leiro estaba que botaba chispas. E pódese saber onde anda a vaca? Pois vai mirar no meu cortello, seguro que está ali. O burro xa estaba pensando que aquela porcallada era moito mellor que a súa cama de palla. Granseiro Leiro, coas zapatillas xa moi sucias, foi camiño do cortello do burro. Ao achegarse, escoitou un barullo tremendo. Subidas no valo do cortello, tentando acomodarse para dormir, estaban as galiñas. Manda truco, pero é que ninguén sabe onde anda a vaca. Ai, Granseiro Leiro xa estaba perdendo a paciencia. As galiñas todas a un tempo cacaresaron. Co-co-co-co-co-co-co-co-se a noite das mudanzas. E unha que batía as ás facéndose un oco, dixo, vai mirar no galiñeiro. Ai. O granseiro resignado deixou atrás as pitas, que volveron subir unhas por riba das outras, e foi cara ao galiñeiro. Pero no galiñeiro estaba o can. Grifón, estades todos tolos na granxa. O granseiro Leiro xa estaba desesperado. E que hoxe, tentou contestar o can mentre chocaba uns ovos. E dalle, dalle, sí, home, sí, a noite das mudanzas. E ti non saberás por un casual por onde anda a vaca, ou? Pois non che sei, pero podes mirar no curro. Creo que as ovellas saíron todas. O granseiro foi ao curro. E non atopou ningunha ovella ali, era certo iso que marcharan todas. Pero quen si estaba por fin era a vaca. O granseiro Leiro púsose tan contento que se lle botou enriba e deulle un bico. Logo muxiuna e tomou un vasiño de leite morno e deixouna ali remoendo. Agora sí que xa podía ir dormir. O que non sabía o granseiro era que na súa cama, completamente dormidas, esperábano 37 ovellas. Pero tiña tanto sono o granseiro que non lle importou. Ademais, como era a noite das mudanzas, foi buscar outro sitio para botar unha soneca. Mirade onde acabou.
no caseto do can. E colorín colorado, este conto está rematado. Hola, pois como sabedes, o conto Mar tamén queda na casa. E voulle coller o relevo a Miriam e vou vos ler outro contiño máis. Escollín Amelia quer un can. Amelia entrou no salón. O seu pai estaba sentado na súa cadeira favorita lendo xornal. Papá, estaba pensando... dixo o pai, cando Amelia pensa, seguro que haberá problemas. Papá, non podemos ter un can? Poderíamos leválo a pasear polo parque e tamén podería dormir no meu cuarto e non deixaría que os monstros se achegasen á miña cama. Non, Amelia, non podemos ter un can. Os cans ladran e precisan moitos, moitos cuidados. Oh, dixo Amelia e marchou con cara de pena ao seu cuarto. De contado, regresou. Papá, se non podemos ter un can, poderíamos ter unha águia. Faríamoslle un niño aquí e non precisaríamos levala de paseo. Non, non podemos ter unha águia. As águias viven nas montañas e precisan moito, moito espazo para voar. Unha águia aquí estaría moi triste. Oh, dixo Amelia e marchou para o seu cuarto con cara de enfadada. Dalí un pouco volveu e dixo: se non podemos ter unha águia, poderíamos ter un cabalo. Poñeríalle aquí obstáculos e daría voltas con él pola cociña. Amelia, meu ben, non podemos ter un cabalo. Os cabalos viven no campo e precisan moita herba para comer. A un cabalo non lle gustaría nada vivir aquí no piso. Jope, dixo Amelia, e volveu para o seu cuarto con cara de pena. Axiña volveu outra vez. Papá, se non podemos ter un cabalo, poderíamos ter un elefante, porfa, porfa. Podería espertarme coa súa trompa e prometo che que me erguerei de contado para ir á escola. Elefantes, elefantes, Amelia. Os elefantes son grandes, tan grandes que case non collen neste salón. A eles gustalle vivir en espazos moi abertos e rañar o lombo contra as árbores. Non podemos ter un elefante. Ademais, non entraría nin pola porta. Agora vai xogar o teu cuarto. Elefantes tampouco, dixo Amelia, e foi para o seu cuarto con cara de pena. O pai case non tivo tempo de abrir o xornal de novo cando Amelia regresou. Papá, se non podemos ter un elefante, poderíamos ter unha balea? Montaría no seu lombo e ela guindaríame o aire co seu chorro de auga. Amelia, as baleas son enormes, máis grandes que toda esta casa. Elas viven no mar e precisan moita, moita auga. Papá, pero poderíamos guardarla na bañeira, dixo Amelia. Amelia, por última vez, non podemos ter unha balea. Tampouco poderíamos ter un tigre, nin un crocodilo, nin un canguro, nin un hipopótamo, nin un dinosaurio. Xa está ben. Vai xogar o teu cuarto e deixame ler o xornal en paz. Oh, dixo Amelia, e marchou para o seu cuarto con cara de enfadada. Alguns minutos despois, volveu. Papá, se non podemos ter ningunha águia, ningún cabalo, ningún elefante, ningunha balea, ningún tigre, ningún crocodilo, ningún canguro,
nin un hipopótamo, nin un dinosaurio. Poderíamos ter un canciño, papá. Un can, Amelia, un canciño. Amelia, esa é unha boísima idea. Poderíamos leválo a pasear polo parque e dormiría no teu cuarto e non deixaría que os monstros se achegasen a túa cama. Sí, sí, será maravilloso ter un canciño. Amelia abrazou o seu pai e deulle un bico. Grazas, grazas, papá, es o mellor pai do mundo. Amelia sorriu e marchou para o seu cuarto pensando. Ás veces, custa moito convencer os maiores, pero ao final, case sempre, entran en razón. E colorín colorado, este conto está rematado. Un bico para todos. Hola, nenos e nenas do Contomar. Nesta sesión especial, eu vou regalar unha pílula poética, porque o mes de marzo, como ben sabedes, é o mes que dedicamos á poesía. E vou regalar un poema deste libro estupendo e maravilloso que se chama Palabras Brancas de Elvira Ribeiro, de Editorial Xerais. O poema é moi curtiño, moi curtiño, moi curtiño e chamase A Gran Marcha. A Gran Marcha. A carracha marcha. Marcha para Cangas. A carracha. A carracha marcha. A araña marcha, marcha para Cangas, a araña, a carracha, canda araña, marcha. A garza marcha, marcha para Cangas, a garza, a carracha, araña, canda garza, marcha. A dama marcha, marcha para Cangas, a dama, a carracha, araña, garza, canda dama, marcha. A cabra marcha, marcha para Cangas, a cabra, a carracha, araña, garza, dama, canda cabra, marcha. A fada marcha, marcha para Cangas, a fada, a carracha, araña, a garza, a dama, a cabra, canda fada, marcha. A alazá marcha, marcha para Cangas, a alazá, a carracha, araña, garza, a dama, a cabra, a fada, canda alazá, marcha. A graya marcha, marcha para Cangas, a graya, a carracha, araña, garza, a dama, a cabra, a fada, alazá, canda graya, marcha. A payasa marcha, marcha para Cangas, a payasa, a carracha, araña, garza, dama, cabra, fada, alazá, agraya, canda payasa, marcha. A pantasma marcha, marcha para Cangas, a pantasma, a carracha, araña, garza, dama, cabra, fada, alazá, agraya, payasa, canda pantasma, marcha. Amarrá marcha, marcha para Cangas, amarrá, a carracha, araña, garza, dama, cabra, fada, alazá, agraya, payasa, a pantasma, candamarrá, marcha. Arrá marcha, marcha para Cangas, arrá, a carracha, araña, garza, dama, cabra, fada, alazá, agraya, payasa, pantasma, marrá, candarrá, marcha. Arrapaza marcha, marcha para Cangas, arrapaza, a carracha, araña, garza, dama, cabra, fada, alazá, agraya, payasa, a pantasma, marrá, arrá, canda, rapaza, marcha. A carcamana, marcha, marcha para Cangas, a carcamana, a carracha, araña, garza, dama, cabra, fada, alazá, agraya, payasa, pantasma, marrá, arrá, arrapaza, canda, carcamana, marcha. A aña, marcha, marcha para Cangas, a aña, a carracha, araña, garza, dama, cabra, fada, alazá, agraya, payasa, pantasma, marrá, arrá, rapaza, carcamana, canda, aña, marcha. A gata, marcha, marcha para Cangas, a gata, a carracha, araña, garza, dama, cabra, fada, alazá, agraya, payasa, pantasma, marrá, arrá, rapaza, carcamana, aña, canda, gata, marcha. A vaca, marcha, marcha para Cangas, a vaca, a carracha, araña, garza, dama, cabra, fada, alazá, agraya, payasa, pantasma, marrá, arrá, rapaza, carcamana, aña, gata, canda, vaca, marchan. ¿Cantas marchan para Cangas? ¿Eh? ¿Cantas marchan? Un bico.